Dona Balbina, por favor. Esa, aquí quedou coa boca aberta. Balbina. Da... Estás igualiña que a última vez que te vi. Igualiña. Non, nada diso. Estás mellor aínda. Ai, que galante. Pra flor máis luminosa. Gracias, Daniel. Son preciosas. Non máis que a ti. Esta debe ser Rosalía, a túa filla. Sí, tamén teño un fillo. Un prazer. E vostede... Eu son Carmen, a sogra de Balbina. Antón díxome que casaras cun home extraordinario. Moi normaliño, non é? Balbina, sempre tiven a impresión de que ti e máis eu tiñamos unha conta pendente. Como nunca chegamos a sair. Isto non me gusta nada. Reservei mesa no restaurante do Hotel Internacional ás 10:15. No Hotel Internacional? Que luxo. Pero nun hotel só pra cear. Ou é que tiñas pensado algo ademais da cea? Claro, cea e baile. Imos ter orquestra e todo. Que, marchamos? Sí, teña. Os demais deben estar agardando por nós. Os demais? Manolo, Lalo, Perico. Non te lembras deles? Os nosos ex-compañeiros do supermercado. Tiña tantas ganas de reunirme con vos outra vez. Daquela non vai ser unha cea íntima. Íntima con quen? Con ninguén. Estaba claro que era unha reunión cos antigos compañeiros de traballo. Sí, claro. Pero xa que o dis, creo que podemos levar tamén estas belezas. Eu iría encantada, pero quedei con Fran, o meu mozo. Tía Fran, xoves todos os días. E non sempre tes ocasión de disfrutar dunha cea baile no Hotel Internacional. É certo. Señora, se gusta... Non, gracias. Vou aproveitar para deitarme cedo. Ala, eu xa non estou para bailes. Ala, pasadeo ben, Gracias.